que es otorgado poder, pero a violencia crece la desgracia. Esta é a máis multitudinaria das manifestacións desde que comenzamos a loita a finais do mes de outubro. Por tanto, como decían os compañeros, parabéns a todas e a todos, porque temos dignidade e temos rebeldía. Non o acordo das renuncias, si o un acordo de melloras do profesorado galego. O profesorado non se vende, non se vende e non permite que lle pase a man por lombo. Viva o profesorado galego, viva o ensino público galego. En Madrid, un goberno tan reaccionario acaba de anunciar que vai rebaixar o horario lectivo do profesorado de secundaria a 18 períodos lectivos en 2 anos, que é exactamente o que reclamamos aquí. E os sindicatos que ali están negociando néganse a asinar se non se incorpora tamén melloras para o corpo de mestres. Exactamente o contrario do que fixeron aquí este trío sindical minoritario.